O Pleno Municipal aprobou unha tarde de onte cos votos a favor de PSOE e BNG a modificación inicial da ordenanza reguladora da Administración Electrónica para facilitar os pequenos proveedores que poidan seguir presentando en papel no registro municipal as facturas por importe inferior a 5.000 euros. Ainda así, BNG e PP criticaron duramente que os socialistas realizaran este proceso con lentitude e fora de tempo e segundo apuntou a Concelleira Popular Raquel Castiñeira de xeito non reglamentario. Doutra banda, o PP levaba pleno a proposición para que o Concello instase a Deputación a realizar as obras de alumeado no Paseo do Rato. O voceiro do goberno local, Luís Álvarez, amosou cartéis do proxecto que a Diputación e o Concello presentaron hoxe aos medios de comunicación, no que se recollen precisamente as obras de iluminación que reclamaban onte os populares. O PSOE abstivose na votación da proposta do PP porque o grupo neguse a reclamar a xunta que complete a ronda leste dende a estrada da Fonsagrada ata a Tolda e que mellore e ilumine o treito urbán da ronda norte dende Garabolos ate Albeiros. Por último, o BNG propuxo a modificación das condicións de adhesión á empresa de xestión de residuos galegas Sogama. O voceiro dos socialistas explicou que votarían a favor da proposta sempre que os nacionalistas aceptaran o requerimento da aprobación ante a Consellería de Medio Ambiente. Finalmente, a proposta saiu adiante cos votos a favor de PSOE e BNG e ca abstención dos populares que sinalaron a dificultade de atopar unha alternativa mellor a Sogama.